O BNG de Cambados denunciou esta semana a falta de transparencia do goberno local cos orzamentos das festas do Albariño. Os nacionalistas reclamaron unhas contas que, segundo advirten, tiñan que estar publicadas hai meses. Consideran que o goberno local as publicou grazas á súa reclamación. Nos sorprendeu que se publicaron na rede, o sea, no portal de transparencia, por certo, como nos pedíamos que se nos pasaran a nós e que se publicaran no portal para que todos os veciños tiveran acceso. Nos sorprendeu que primeiro se publicaran aí. Bueno, polo menos ter a decencia de non poñer, como puxeron eles no cabezamento, de que era en prol da transparencia, do seu compromiso ca transparencia. Non llevamos a pedir que diga que foi polo bloque, xa sabemos decir nós. Pero, nós fomos os que pedimos as contas. Unha vez revisadas as contas, os nacionalistas advirten que o Concello está deixando de lado os pagos a SGAE, uns pagos que roldarán os 20.000 euros. O tema non é que sea unha partida exagerada, senón é un pouco o ocultismo, é dicir, este goberno que presumía de tanta transparencia é tan transparente que xa non se lle nota. Non se lle ve por ninguna desa transparencia. E que as contas do Albariño, cando dende o noso labor de oposición se piden, polo menos non trampealas. E polo menos hai que poñer que falta eso. Segundo explican dende o BNG, o Concello tampouco pagou a SGAE o pasado ano, co que a entidade poderá reclamar os cartos con intereses. Con todos os eventos de 2021 e 2022 vai ser un diñeiro cando lle pasen. Isto pode ir á reclamación xudicial, supoño que cando vai a reclamación xudicial, se chegan aí, esperemos que non, esperemos que recapaciten e que paguen, que fagan todo eso, pois se chega a reclamación xudicial sí que terán uns intereses e todo eso, supoño. A formación considera exagerado o gasto das festas, advertindo que nas festas do Concello puido gastarse alrededor d'1 millón de euros. Na animalada de, baixo o noso punto de vista, 800.000 euros. Non é pecata minuto o importe da festa do Albariño, que se xuntamos Albariño no Camiño, o que se poida gastar en Nadal, máis outro tipo de actividades, vamos ao 1 millón de euros, o 10% do presuposto de Cambados. O 10% están os canelos dos coles sin limpiar, ou non hai limpieza viaria casi ninguna. Require un análisis en profundidade o dos 10 días do Albariño, realmente. Dende o BNG consideran que o bipartito gobernou todo o mandato sen ningún tipo de organización e previsión. Por iso, pídenlle que reflexionen e que tomen medidas acordes ás necesidades de Cambados.